O problema fundamental desta posible ampliación da Ponte de Rande é que é unha ampliación absolutamente innecesaria, como si recoñecen no propio Concello de Redondela, que, como xa dixen, en varias ocasións se opuxo por unanimidade, señor Razos, vostede poderá confirmarlo, a ampliación da Ponte de Rande. Incluso, cando eu estaba lendo a exposición de motivos desta proposición de lei, daba a sensación de que o que ia facer o Partido Popular era, na parte dispositiva, solicitar do Goberno do Estado a nova ampliación. De feito, recoñecen nalgúnas partes desta proposición non de lei que probablemente coa entrada en funcionamento do tren de alta velocidade no 2014 que se solucionarán moitos problemas de tráfico nesta autopista e que, polo tanto, non será necesaria ninguna ampliación porque baixará o número de usuarios e que, polo tanto, será absolutamente innecesario. De feito, neste sentido das posibles solucións, nos estamos en contra tamén das autovías A57 e A59 porque consideramos que non é un modelo adecuado para este país. Consideramos que o diñeiro que se quere empregar nesas autovías, incluso que se quere empregar na Ponte de Rande, que a isto volveré, pois, o que hai que facer con ele é simplemente rescatar a concesión entre Pontevedra e Vigo, cando menos, e fortalecer os servicios de tren, tanto de alta velocidade, que entrará en vigor no 2014, según as propias palabras ou escritos do Partido Popular, que farán absolutamente innecesario calquera outro tipo de infraestructuras que, ademais, como xa dixen en un montón de ocasións, sin que me fixera o máis mínimo caso, pois, para o futuro será bastante nocivo para o conxunto do país. Que se esconde, desde o meu punto de vista, detrás desta iniciativa, sobre todo da parte resolutiva? Pois a realidade é que a actual Ponte de Rande, que non ten ningún problema de saturación, salvo momentos moi puntuais, pois ten unha serie de deficiencias estruturais que, polo paso do tempo, pois hai que acometer unha serie de obras para garantizar a seguridade na propia ponte. Eu quedei asustado en algúns momentos cando vin que nos propios pilares da ponte, pois, en determinadas grietas, pois, os marineiros podían meter remos. É unha obra que, pola propia concesión, ten que acometer a Audasa directamente. Por que se busca esta solución da ampliación da Ponte de Rande? Pois, simplemente, para que un traballo que ten que asumir a concesionaria, pois, se socialice entre os usuarios da autoestrada. Por eso se pretende ampliar a Ponte de Rande para evitarle unhos gastos á empresa concesionaria Audasa. Decía o compañeiro Alejandro que o fin do Partido Popular é defender os intereses dos veciños e veciñas, sobre todo de Redondela e de Chapela, cando isto é absolutamente mentira. O único que pretende o Partido Popular é defender os intereses económicos da concesionaria, é dicir, de Audasa. Esa é a realidade, por entender, de Alternativa Galega de Esquerda. Nos consideramos que hai que apostar polo transporte público, que o dinheiro público hai que utilizarlo da forma máis eficiente posible e, polo tanto, acometer obras absolutamente innecesarias en beneficio de empresas privadas. Non sei vostedes, pero na miña aldea, unha delas, que Souto Xuste, unha aldea de Redondela, que o señor Pazo seguramente coñece, isto califícase de roubo. Isto é un roubo a man armada aos usuarios da AP9 para defender os intereses de empresas privadas, neste caso de Audasa, moi relacionada co Partido Popular. E isto a nos lévanos a unha conclusión. O Partido Popular, ademais de ser o goberno amigo dos narcos, é o goberno amigo dos ladróns, e así nos vai neste país. Polo tanto, pídolles a vostedes, sobre todo o señor Pazos, que manteña coherencia e que vote aquí o mismo que no Concello de Redondela, que votar en contra desta ampliación, que é un auténtico robo, do que vostedes serán responsables se votan a favor. Nada máis, moitas gracias.